Hoxe abriuse o plazo para solicitar as axudas que a Secretaría Xeral de Igualdade e Benestar destina a subvencionar estadías de tempo libre a mulleres que teñan fillos exclusivamente ao seu cargo de entre 2 e 12 anos. As interesadas en formar parte deste programa poden solicitar información e facer a tramitación pertinente a través do Centro de Información á Muller de Chantada. Ademais do requisito mencionado anteriormente, as solicitantes terán que residir na comunidade autónoma e ter unha renda mensual que non supere o salario mínimo interprofesional. O que se subvenciona é a estadía, o transporte desde o concello, a estadía na residencia onde van estar, se hai monitores, eso o que se subvenciona. Eso é un custe cero para a persona que vai ali cos seus fillos, non se dá realmente diñeiro metálico. O que se subvenciona é o traslado desde o seu concello á residencia onde vai a estar, ou a súa manutención durante, que son entre 7 de días, só podes decir que son as estadías será entre 7 de días, pois ese tempo se lle vai a subvencionar, se hai monitores tamén se lles vai a subvencionar. Eso é o que consiste realmente a estadía, estadías de tempo libre para mulleres cos seus fillos, para que cambien un pouco, pois eso, a rutina diaria, para a veces as familias monoparentales teñen dificultades pois para ir de vacacións, pois é un pouco facilitarlles esta posibilidade. O prazo para solicitar estas axudas remata dentro dun mes, unhas prestacións que non soen pedirse na comarca, polo que dende o CIN invitan as mulleres que queiran participar no programa se acheguen hasta as instalacións deste servicio, onde as informarán de todos os trámites a seguir. Si, se hai alguna muller que se atopa nesta situación, pois que gustaríanos que fora así e que se fixera uso de esta posibilidade deste servicio, pois que ao mellor, por incluso un certo descoñecemento, ao mellor non se fai uso del. Tamén é certo que hai unha dificultade, a veces dificultades prácticas, porque todas traballamos, ou que sobre todo cando tes fillos pois é incompatible, e realmente hasta día de hoxe non tivemos moita demanda deste servicio.